Bueno, empeza o presidente, das aquí a palabra e eu falo da programa. Vos sois os que tendes o que vos digades. Sí, a min é indiferente. Se queredes esperar un par de minutos ou... Pois... Cando determinedes. Gracias por tratarme de usted. Empezamos entón, sí? Bueno, moi ben, pois moi bo día a todos e a todas e moitas grazas por asistir a esta presentación da 22ª edición da Romería Etnográfica Raigame, que como a todos e todas sabedes, pois é un dos momentos máis agardados na axenda cultural da provincia de Ourense. É unha romería etnográfica vinculada sempre á celebración do Día das Letras Galegas, o 17 de maio, aproveitando pois esa celebración cultural da nosa identidade cultural galega, concretamente da nosa lingua, que este ano vai dedicada, como todos sabedes, ás cantareiras, este Día das Letras Galegas, e que tamén, pois na Romería Etnográfica Raigame, se quixo facer ese recoñecemento dando o Premio Adolfo Enríquez 2025 a figura das cantareiras, tamén, que estará como non presente pois na Romería Raigame. Eu simplemente, antes de pasar a palabras a quenes me acompañan na mesa, que está o alcalde de Zolanova, Antonio Puga, e a Xavier Díaz, que é o Xavier Álvarez, perdón, estaba ahora foiseme o santo ceo. Xavier Álvarez, que é o director do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo da Deputación de Ourense, e que son tanto o Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo como o Concello de Celanova pois as dúas institucións que man con man levan moitos anos traballando para que esta romería etnográfica Raigame sexa unha realidade e sexa un dos puntos de maior concentración de visitantes durante as letras galegas. Eu me atrevería a decir que en toda Galicia. Probablemente a romería Raigame sexa o evento dentro do contexto da celebración das letras galegas que máis xente reúne en calquera dos puntos da xeografía galega. Isto é, como dicía antes, grazas ao compromiso das institucións, grazas ao compromiso do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo da Deputación e o Concello de Celanova, que son os verdadeiros artífices da romería Raigame e son os que garanten que ano tras ano sexa un éxito. Eu, pola miña parte, xa para rematar dende a Deputación, dar os parabéns tanto ao Concello como ao Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo por seguir apostando ano tras ano por este evento que é referencial na cultura galega. E nada máis, agardar que sexa un éxito. Estou seguro de que o próximo 17 de maio Vilanova dos Infantes volverá a ser o epicentro da cultura e da tradición identitaria galega, e nese sentido, pois xa simplemente pasar a palabra agora en primeiro lugar ao alcalde de Celanova, Antonio Puga. Moitas grazas por acompañarnos e tes a palabra pois para explicarnos os detalles que consideres sobre a celebración. Moi bons días, moitas gracias a ti, César, vicepresidente. Moitísimas gracias, un luxo outra vez máis, un honor volver a estar aquí nunha nova presentación da 22ª edición da Romería Raigame, que, como ben sabedes, pois, inda que é a 22ª edición, pois, houve dúas suspendidas, por tanto, é a 20ª vez que a celebramos, e que neste ano, como dicía o señor vicepresidente, pois está dedicada ás cantareiras, dun xeito un pouco máis concreto que o Día das Letras Galegas, pois as cantareiras da provincia de Ourense, pois representadas moi especificamente por as cantareiras de Beariz e Avión, alá onde hai máis xa de 50 anos empezaron os primeiros pasos de Castro Froxo, buscando esa identidade cultural, buscando as raíces do folclore galego e da súa transmisión oral. Por lo tanto, uníndonos un pouquiño pois a idea do Día das Letras Galegas,
pois entendemos pois moi conveniente pois centrar tamén o premio deste ano e darlle ese reconocemento do premio ás cantareiras da provincia de Ourense. Eu quería destacar este ano, vou ser rápido, sin prexuicio de que ao final, se queren facer algunha pregunta, pois já poida concretar máis, un poquinho pois nas melloras que fixemos, porque é un traballo que cada vez é máis exixido e máis exixente, que é todo aquilo referente á seguridade. Como decía César, é unha festa onde, ademais, este ano, coincidindo con sábado, pois vamos a esperar unha grandísima afluencia de xente. Estes días son días de traballo, son días de preparación in situ no campo, días onde está chovendo, agora parece que xa está escampando un pouquiño, pero que complican moito que a preparación deste grandísimo día. Pois parece ser que vamos a ter climatolóxicamente un bo día, coincide en fin de semana e, por lo tanto, presumimos que vamos a ter unha grandísima afluencia de xente. Esta romería etnográfica que eu presumo xunto coa Diputación de Ourense, xunto co Centro de Cultura Popular aquí en Ourense, de que a romería etnográfica galega por excelencia. Temos un plan de autoprotección por primeira vez, bueno, por segunda vez, pero este ano ficáis máis completo ainda que do ano pasado, e vamos a ter pois a presencia de 4 patrullas da Guardia Civil por a mañá, 4 patrullas por a tarde, o sea, un total de 20 axentes da Guardia Civil. Temos a maiores axentes da agrupación de tráfico da Guardia Civil para axudar na circulación, na entrada e saída dos vehículos. Temos un helicóptero da Guardia Civil para posibles incidencias de tipo en materia de seguridade pública, se as houbera. Temos 10 persoas de seguridade pertencentes a empresas de riscos laborais, a maiores, vigilando sempre, axudando a ese control, para que tamén as aglomeracións non sean demasiado elevadas, que poden dar lugar a situacións un poquinho incómodas ou complicadas. 5 axentes da Policía Local de Celanova, 3 pola mañá e 2 pola tarde, e 10 grupos dos membros de protección civil do Concello de Celanova. Por tanto, por aí entendo que o tema de seguridade este ano está ben diseñado, de alguma maneira. Esperemos que ningún diles sexa falta máis alá que o control dos accesos, pero, bueno, aí están esas medidas de seguridade. Falando un poquinho máis xa, pero que polo miúdo pois o despezar a Xavier do que é o evento en sí, do que é a celebración en sí. Como todos os anos, lóxicamente, vamos a ter pois grupos de folclore, de baile popular, pandereteiras, cantos de cego, bandas de gaitas, nomeadamente a banda de música de Vilanova dos Infantes e os danzantes de Vilanova. Postos de comida, lóxicamente, carne caldeiro, churrasco, pulpo, porque todo o mundo veña a degustar, porque ao mesmo tempo que estamos celebrando da etnografía, deses oficios tradicionais, dese Ourense dos primeiros anos do século pasado, que se intenta rememorar, pois hai que comer, lóxicamente, para iso hai porco espeto, chourizos, bocadillos, queixos, mel, rosquillas, de todo tipo de cousas, e legumes e produtos da horta dali da nosa comarca. Temos tamén por aos cativos, especificamente, contacontos e os monicreques, que este ano estarán representadas por o dúo Monifafes. E no eido da cultura, un documental no baixo que temos na Praza Maior, no baixo onde se pon o cine, que é sobre as cantareiras, sobre a súa poesía oral e a transmisión a través das distintas xeneracións. É a presentación tamén no eido cultural do sello da Sociedade Filatélica Miño, o sello deste ano, do ano 2025. E, finalmente, pois, eu quedame, pois, unha vez máis, pois, agradecerlle moi especialmente a Javier e a todos os que representan a Javier por a túa involucración, porque isto é un día solo, pero levamos meses, nomeadamente Javier, preparando, porque antes de chegar aos pasos finales hai que decidir o destinatario do premio, pero hai que decidir moitas outras cousas, contactar con todos os artesáns, con todas as persoas que queremos que estén ali no sitio, con outros que desexan estar e que cada vez queren estar máis, pero que o cupo pois é limitado. Vilanova ten o espacio que ten, tanto extramuros como intramuros, e, por tanto, pois hai que poñer un límite, poñer un coto, e iso dá moitísimo traballo. E é un luxo traballar co Centro Cultural, é un luxo traballar ca Diputación, esta coorganización deste arraigame. Todos os anos o facemos con grandísimo entusiasmo, e quero poñer esa colaboración en valor e agradecerlle, como non, finalmente, pois, ao
veciños e veciñas de Celanova que nos ceden locais, fincas para habilitalas como aparcamentos provisionais e que nos aguantan un poquinho tamén durante estes días previos e algúns diles incluso o día da celebración, porque ao final faise para algúns un pouquinho largo, pero bueno, que disfruten todos que veñan ali, animo a todo o mundo a que veña a disfrutar sanamente da romería Raigame, que creo que vai a ser un éxito e que espero que todo o mundo a disfrute como quero facelo tamén. Moitas gracias. Moitas gracias, alcalde. Xavier, que se va? Moi ben, bueno, os días un ano máis, aquí estamos coa romería etnográfica Raigame e antes de nada, incidindo nas palabras tanto do vicepresidente como do alcalde, esta organización pois, é un traballo conxunto tanto do Concello como da Diputación e dentro da Diputación non só ao Centro de Cultura Popular San Lorenzo, que si levamos un peso grande, pero tanto nós como Vías e Obras, como Parques e Xardíns, como Imprenta, moitos máis departamentos, a biblioteca, todos colaboran e é un, digamos, un exemplo de colaboración, de traballo en conxunto en pro da provincia de Ourense. Eso de antemão. Bueno, a programación, como tamén dicían antes, todos os anos intentamos mellorar incorporar cousas novas. Este ano, a medida que vai crecendo a romería, temos que facer un esforzo no plan de protección, como xa comentou o alcalde, pero tamén lle estamos dando un pouquiño unha volta á participación dos artesáns, dos grupos de folclore. Este ano, co feito de que se dedique ás letras galegas, as cantareiras, estas van a ter un papel especial dentro da programación, tanto na proxección de documentais que aportamos nós, como o Museo Etnolóxico de Ribadavia, que xestionará o cine, como ele chamábamos, Carlos Velo, o cine Carlos Velo. Ali pasaránse documentais sobre a transmisión oral das nosas cancións, da nosa literatura. Tamén teremos exposicións e, como dicía antes, os grupos de folclore farán especial fincapé nas actuacións de pandereteiras. Nós tamén, pola nosa parte, pedimos a todos os grupos de ambientación que fagan un esforzo neste sentido. Polo tanto, o cancioneiro popular, a nosa transmisión oral vai estar representada fortemente nesta edición da romería Raigame. Como dicía, unha das voltiñas que lle estamos dando á romería é a participación dos artesáns e pedimos a colaboración para a organización de diferentes obradoiros. Cada un deles, ademais do seu traballo, os seus exhibicións, vai a facer en determinados momentos do día, da xornada, tal como está programado na documentación que temos por acá, diferentes obradoiros orientados a que o público participe dun xeito máis activo nos labores que eles fan. Teñan a ben falar, aprender, meter as maus, facer eles mesmos. Eu creo que é interesante que a xente nova, ademais de ver, sexa quen de saber o esforzo que antes se tiña na elaboración de todos estes traballos. Unha das cousas que comezamos o ano pasado foi un concurso de tartas e montado de claras, relacionado co que dicía tamén o alcalde, a gastronomía, que é un aspecto cultural do noso povo moi importante. Bueno, pois tuvo éxito e queremos seguir mantendo, igual que o concurso de engalanado das vivendas, que entendemos que, ademais de Concello, Diputación, a colaboración dos veciños e do pobo de Vilanova é importante. Polo tanto, queremos premiar aos veciños de Vilanova cos que engalanen e adornen millor para a xornada dun xeito tradicional, como se facía antigamente, coa mostra sobre todo de colchas e de pezas das casas, xovais da casa, ensinando como pode quedar o pobo dun xeito máis vistoso. E, polo tanto, este ano o premio aumentase hasta 1.000 euros en premios para os veciños de Vilanova que adornen mellor a vila.
Pois outra dos aspectos que quero destacar é a publicación dun pequeno libro dos Bolechas. O ano pasado participaron en Vilanova cos seus bonecos, estiveron facendo paseos por ali, enseñando, interactuando cos rapaces, e a raíz deso publicamos un pequeno libro orientado ao público infantil, onde temos os Bolechas en Raigame, na romería Raigame, que é un xeito máis de achegar aos máis novos a nosa cultura e esta festa en concreto, no Día das Letras Galegas. Como dixeron xa, vamos contar coa participación de xente das aldeas dos concellos de Beariz e de Avión, para que recibirán o premio Adolfo Enríquez, conmemorando as letras galegas e a súa actuación ao longo dos anos como transmisores da cultura popular, as cantareiras, e xente maior. Os contactos que levamos feito con eles, pensai que no grupo Castrofloxo empezou nos anos 80, xa pasaron 45 anos desde aquela, moita daquela xente xa morreu. Non foi solamente ir nese momento, nos 80, sino que ao longo de 20, 30 anos estuvemos participando en traballos de campo por ali, que xunto eles. A xente que vai a asistir, pois, obviamente, non son daqueles, xente máis nova, que todas estas actividades foron caendo en desuso e xa non se acordan tanto. Xa, para terminar, comentar que teremos postos no interior do Burgo de artesanía e de gastronomía até chegar aos 50 participantes, de exposicións, obradoiros, ambientación de rúa, xogos populares, e esta esperemos que a xornada nos acompañe, como dicía, desde que o tempo sexa bo, e que o público poda desfrutar da romería etnográfica Raigame un ano máis. Por a miña parte, se hai alguna pregunta. Non sei se tedes alguna pregunta. Non? Bueno, pues, moitísimas grazas. Muy bien.